O Domingo de Ramos é unha celebración que nos mete de cheo nun dos paradoxos máis grandes da fe cristiana, non si? Porque, a ver, celebramos esa entrada triunfal de Xesús en Xerusalén, pero é que xusto despois lemos o relato da súa execución, unha execución brutal. Entón, a pregunta inevitable, como é posible que a historia de unha humillación terrible, de unha morte agonizante, sexa en realidade a historia de unha vitoria definitiva? Pois esa é precisamente a cuestión que imos tentar desvelar hoxe. Como un berro que soa abandono total pode ser, en realidade, un canto de vitoria. Como un dos momentos máis escuros imaginables se transforma nun símbolo de esperanza e de triunfo. Para entendelo, imos ter que viajar un pouco no tempo e xuntar as pezas dun crebacabezas teológico fascinante. Ben, a primeira peza clave deste crebacabezas témola que buscar moito tempo atrás, séculos antes de Xesús, nos escritos do profeta Isaías, porque alí preséntasenos unha figura misteriosa e a vez poderosísima, a do servo sofredor. E ollo con este servo, porque non é un guerreiro, para nada. É alguén que aguanta un sufrimento e unha humillación que custa imaginar, e ademais, sen defenderse. Ofrece as costas para que lle peguen, non agocha a cara cando insultan e lle cuspen. A primeira vista un podería pensar, isto é debilidade pura, pero non, a orixe desta actitude é algo moito máis fondo. Resulta que a forza deste servo ven da súa capacidade de escoitar. E ollo, que cando a Biblia fala de escoitar non se refire simplemente a oír un son. Non, é algo moito máis activo. É un acto radical de confianza, de poñerse por completo nas mans de Deus, sabendo que a súa vontade é sempre para o ben. É, de feito, justo contrario á desconfianza ou á rebeldía. E é precisamente esta confianza total o que lle permite ao servo estar firme. O texto chega a dicir que puxo o seu rostro duro como a pedra. Pero cuidado, isto non ten nada que ver coa arrogancia ou a teimosía. E a imaxe dunha corase, dunha firmeza que nace de saberse acompañado da certeza absoluta de que Deus é a súa axuda. Vale, pero de quen falaba Isaías originalmente? Quen era este servo? Pois a resposta está no seu contexto histórico. E aquí é onde temos que entender un concepto que é clave para todo isto, o da relectura. E aquí vémolo moi claro, como un mesmo texto cambia de significado co tempo. Orixinalmente, Isaías escribía para o seu pobo, o pobo de Israel, que estaba exiliado en Babilonia. O servo era Israel mesmo, chamado a ser fiel a Deus nunha terra que lle era hostil. Pero, que pasou? Pois que séculos máis tarde os primeiros cristiáns leron estas mesmas palabras e viron nelas, viron un retrato exacto, perfecto, da paixón de Xesús. Fose quen fose, Israel ou Xesús, a misión dese servo era clarísima. Non se trataba de ter poder, non, senón de dar testemuño, de estar aí para soster os que están cansos cunha palabra de esperanza, de manterse fiel aínda que te persigan, e, sobre todo, de ser a proba viva de que Deus non abandona a ninguén, nin sequera na escuridade máis profunda. E agora imos ao momento clave, ao centro de todo, a crucifixión, a esas palabras famosísimas que se pronunciaron desde a cruz. É aquí onde o noso crebacabezas empeza a encaixar de verdade. Meu Deus, por que me abandonaches? Todos coñecemos estas palabras, e casi sempre as entendemos como que parecen, un berro de desesperación total, a proba de que mesmo Xesús se sentiu só, abandonado por Deus. Pero, e se estivésemos a cometer un erro moi común que ven de sacar a frase do seu contexto? Porque o punto clave, o que cambia todo, é que esa frase non é unha frase solta. É só a primeira liña do Salmo 21. Ou sexa, é o comezo dunha oración, non o final. E claro, para saber o que significa de verdade, hai que seguir lendo, hai que ver como remata ese salmo. Unha das fontes que consultamos para esta análise usa unha imaxe que me parece xenial. Di que este salmo funciona como un exvoto. Sí, como esas ofrendas que a xente deixa nas igrexas para dar as grazas por algo. E a estructura é sempre a mesma. Primeiro contas o drama, o mal que estabas pasando, o perigo de morte. Despois lembras a oración, ese berro de axuda. E como remata? Pois coa acción de grazas, coa alegría polo rescate. Pois velaquí está o final dese mesmo salmo. A mesmísima persoa que empezou berrando "Por que me abandonaches?", agora di, chea de alegría, ti respondécheme, e proclamarei o teu nome. Louvareite en plena asamblea. O cambio de tone é radical, pasa do lamento máis profundo á celebración en comunidade. Entón, que significa isto?
Pois que cando Xesús di esas palabras na cruz, non está a expresar desesperación. Todo o contrario, está a rezar un salmo que coñecía perfectamente, un salmo que, enteiro, non fala de morrer, senón de escapar da morte e dar as grazas. É unha oración de confianza absoluta en que Deus o vai rescatar. É, en definitiva, un berro de confianza, non de abandono. A cousa cambia por completo. Moi ben, e agora imos coa terceira e última peza do noso quebracabezas. Esta chéganos da man de San Paulo, que nos vai dar a clave teolóxica para entender o porqué de todo isto. A pregunta é, por que escoller o camiño da humillación e non o do poder? Pois Paulo faino conectando directamente a Xesús coa figura do servo sofredor de Isaías, e usa unha palabra potentísima. Di que Xesús, sendo Deus, anonadouse. Que quere decir? Pois que se valeirou de si mesmo, que non se aferrou á súa condición divina, sino que escolleu facerse un máis, tomando a condición de servo, a nosa condición humana. E isto que fai é poñer sobre a mesa dúas lóxicas que chocan. Por unha banda, está a lóxica humana, a nosa, que é a da recompensa, a do fago isto para conseguir aquelo, a do mérito, a do cálculo. Pero por outra banda, está a lóxica de Dios, que segundo Paulo é totalmente distinta. É a lóxica da graza. Aquí non hai nada que gañar nin que merecer. A salvación é un agasallo, un don gratuito que se recibe, sen máis, por amor. Por eso, cando Paulo di que Xesús foi obediente até a morte, non podemos pensar nunha submisión cega como a dun escravo. A palabra mesma, obedecer, ven do latín ob audire, que significa literalmente poñer o ouído diante da palabra. Volvemos ao principio, non? É a mesma actitude do servo, a de escoitar con confianza total, a de quen sabe que esa palabra que escoita é puro amor. E con todo isto, chegamos ao clímax, a un momento final da historia. E aquí o paradoxo faise se cadara máis grande que nunca. Porque, por incrible que pareza, a victoria de Xesús non a proclaman os seus seguidores, proclámana, irónicamente, os que non cren nel, os seus propios adversarios. É que é algo verdadeiramente sorprendente. Se un lé con atención o relato da paixón, dase conta de que as autoridades religiosas, os que en teoría deberían saber e recoñecer o Mesías, están completamente cegos. E pola contra, son os de fora, os pagáns, os que, case sin querer, van declarando a súa verdadeira identidade. O primeiro título que recibe é o de xusto. E de quen ven? Pois dunha fonte que ninguén esperaría. Da muller de Pilato. Unha muller pagá que, por un soño, intúe a súa inocencia e lle advirte ao seu home. O segundo título, Rei. E quen o proclama? Pois a mesma autoridade que o condena a morte, Pilato. Manda ao escribir nese famoso letrero da cruz, se cadra solo para burlarse das autoridades xudías, pero o caso é que, sen sabelo, estaba a proclamar unha verdade fundamental sobre quen era el. E, finalmente, o título definitivo, o máis poderoso de todos, Fillo de Deus. E quen o di? Non o din ningún dos seus discípulos que fuxiran. Dio o soldado romano, ao pé da cruz, o encargado da execución. Xusto no momento da máxima debilidade, da morte máis humillante, un pagán recoñece a súa divinidade. E aí está a clave. A morte deixa de ser un fracaso para converterse na victoria que revela por fin a súa identidade a todo mundo. E todo isto déixanos cunha última pregunta, unha pregunta para reflexionar. A historia da paixón dalle a volta por completo as nosas ideas sobre o que é o éxito e o que é o fracaso. Se unha aparente derrota total pode agochar unha vitoria tan profunda, se a debilidade e a entrega se converten no camiño cara a maior vitoria, entón, que nos di iso sobre onde deberíamos buscar a verdadeira forza? Se cadra a nosa teima por buscar poder e control lévanos xusto na dirección contraria. Se cadra a auténtica forza atópase nun lugar onde nunca se nos ocurrera mirar.